O Departamento de Cultura de Noia presenta varias iniciativas para achegar a biblioteca e a lectura á veciñanza da vila. Iníciase unha nova edición do certame Letras na Casa. Tamén premiarase aos mellores lectores. O Departamento de Cultura de Noia que dirixe Pepe Pérez presentou unha serie de actividades para o mes de maio que tratará de achegar a biblioteca e a lectura a crianzas e adolescentes. Entre as actividades que se van realizar destaca o concurso Letras na Casa, iniciado durante o confinamento e cuxa boa acollida leva o Departamento de Cultura a realizar unha nova edición. Este ano repartiránse 4 premios de entre 120 e 20 euros en vales de compra. O ano pasado é un ano que foi moi difícil para todos. Unha delas como é Letras na Casa. Non? Letras na Casa trátase de un concurso onde os rapaces poidan recitar son unhas bases que vamos a publicar no Departamento de Cultura. Nós, despois, eses vídeos que eles vanse a gravar, vamos a subir ao Facebook de Cultura, e aí a xente podrá visualizalos e votalos. O día 17 de maio é onde se publicarán os gañadores, que é unha data sinalada para todos. Non? Serán 4 galardóns, onde teremos o primer galardón de 120 euros, o segundo 80, o terceiro 50 e o cuarto 20. Ao longo, despois do mes de maio, xa faríamos a entrega de... Baixo o lema en abril Libros 1000, en maio, todos os que queiran un, agasallarás os usuarios da biblioteca que se acheguen durante este mes de maio a das instalacións situadas na Casa de Cultura Avilés de Taramancos. O que estamos facendo é que os meses de abril e maio, que están tradicionalmente asociados ás letras, entre outros días, entre outras fechas, é o Día do Libro, os aniversarios de Antón Avilés de Taramancos e de Xosé Agrelo, en maio, o Día do Cómic, o Día das Letras Galegas. Tamén celebramos o pasamento de María Mariño, o centenario do pasamento de Emilia Pardo Bazán. Non? Por este motivo, durante estes meses de abril e maio, podense recoller diversos libros aquí na Casa de Cultura e na biblioteca que agasallamos, donde pode haber libros como Antoloxía da obra poética de Avilés de Taramancos, Baixo o signo da bipolaridade, a poesía de María Mariño, Noia en festas, etc. Non? Eu creo que é importante que nos acerquemos o que é a biblioteca e a Casa da Cultura a todos os rapaces, en este caso a quen queira, e poder que veñan aquí, algunha xente que non conoce siquiera as instalacións e que poida empezar a ter algún interés pola biblioteca e que pode levarse ese agasallo. Non? Unha novidade será a iniciativa baixo a que se premiará aos mellores lectores e lectoras con vales de compra para mercar nas librerías da vila. Creemos que temos que facer un recoñecemento ás mellores lectoras e lectores da Biblioteca de Noia. É dicir, durante o ano 2021, a xente, os usuarios virán a buscar o seu libro para ler, eso como está totalmente informatizado, a hora de que foi un traballo que agradecemos a Alba durante todo o ano pasado, foi un traballo que necesitaba actualizarse a biblioteca, a día de hoxe está todo totalmente informatizado, co cual a persona que veña a coller o libro para lelo, xa sabemos desde enero quen é o que está collendo e cantos, non? Entón, o que queremos é darlle un recoñecemento, sin máis, e tamén promocionar, que, igual os que leo o ano pasado 5, se é capaz de ler este ano 6, e así poder facer un recoñecemento. Novidade tamén é a iniciativa de agasallar a cada recén nacido en Noia cun carnet da biblioteca, coa finalidade de crear un hábito de lectura e un vínculo na biblioteca noiesa. Tamén se está en conversas con clubs de lectura da vila para que poidan establecer na biblioteca a súa sede.